Falece un home en Palmeira ao ser atropelado pola súa propia furgoneta, un incidente que se suma a unha longa lista de sucesos que os efectivos de emerxencias tiveron que atender durante a Semana Santa. Un veciño de Palmeira faleceu na madrugada do domingo ao ser atropelado pola súa propia furgoneta. As causas do falecemento seguen sendo incertas, aínda que as hipóteses apuntan a que o vehículo se desprazou ao olvidarse ao condutor poñer o freo de man. Nun intento por deter o vehículo, pénsase que o intentou deter sen éxito, pasándolle este por enriba. Ata o lugar acoderon os bombeiros de Ribeira e un equipo de urxencias sanitarias que só puido certificar a morte do veciño de Palmeira. Na madrugada do domingo, ás 2:20, recibiuse unha chamada no Parque de Ribeira dunha persoa que estaba atrapada nun vehículo á altura do Polideportivo de Palmeira. Desplazouse unha actuación de bombeiros de Ribeira ao lugar. Cando eles chegaron xa estaban a Policía Local e a Policía Nacional no sitio, e xunto con nós chegou tamén unha ambulancia do 061 con médicos e cunha enfermeira. Hubo que retirar a persoa que estaba atrapada do vehículo, e os sanitarios pois certificaron en pouco tempo o seu falecemento. Non foi o único suceso con vehículos implicados durante a Semana Santa. O xoves, na autovía do Barbanza, rexistrouse un accidente múltiple con varios automóviles afectados. A autovía do pasado xoves, con varios vehículos implicados, non houve que lamentar danos persoais, pero sí que os traballos de limpeza da autovía pois foron sobre casi 3 horas, debido á cantidade de aceite de restos dos vehículos que había pola estrada. Imagino que as condicións de chuvia de mal tempo destes días pois fixo que houbera máis accidentes dos habituais nestas datas, vamos. Os efectivos dos bombeiros de Boiro traballaron tamén en labores de extinción de lumes, como foi o caso deste incendio nun garaxe do concello de Noia. O vehículo da familia non se viu afectado ao conseguir retiralo a tempo do lugar. Vale, si, o vernes tivemos as 2 menos 10 da tarde un incendio en Noia nun garaxe. Nun primeiro momento os avisos era que había vehículos dentro do garaxe. Ao final, cando chegamos ali, pois o único vehículo que estaba ocupando o garaxe dunha vivenda pois xa foi retirado polos propios propietarios do mesmo, e o único que ardeu foi diversos enseres que tiñan no garaxe sen afectar a vivenda.